20 empresas galegas están detrás da organización da gala dos Premios Feroz, que se celebrará o vindeiro 24 de xaneiro en Pontevedra. O recinto feiral xa bule de actividade para que todo estea a punto pro gran día. É un montaxe impresionante desde o punto de vista de xente que está traballando. Bueno, e eu estou encantado de que Pontevedra siga sendo pois en fin, a capital do cine, dos Feroz, outro ano máis, non? Un escenario de 250 metros cadrados será o epicentro da gala. Tamén se están a instalar 400 metros cadrados de pantallas, 500 metros de estruturas para a iluminación e o son, 290 equipos de iluminación e 400 metros de tiras de LED. Datos todos que axudan a que nos fagamos unha idea da importancia da montaxe. Esta producción supone que hay ahora mismo aquí unas 30 y muchas 40 personas que son contrataciones directas, pero eso también implica unas 350 contrataciones indirectas en la ciudad bueno, y cerca de la ciudad, digamos. Estamos orgullosos también porque siempre nos gusta cuando los Feroz viajan a un sitio incorporarnos en todo, ¿no? También en la vida cultural, evidentemente, pero también en la vida económica, ¿no? Está previsto que á gala asista máis dun milleiro de persoas. A escenografía manterase en segredo ata o gran día, pero si sabemos que a organización quere facela máis inmersiva pro público. Ademais, na cerimonia actuará o coro do Instituto A Xunqueira 1. Revelar, estamos colaborando también con el IES A Xunqueira 1, con su coro, que van a participar en la gala. Eso es lo único que os voy a contar de la gala hoy, pero puesto que estamos hablando de las colaboraciones con la gente de la ciudad, pues para nosotros es muy ilusionante contar con ellos. Principalmente lo que buscamos es que todo el público, independientemente de donde esté ubicado dentro del pazo, sienta que está muy cerca de lo que pasa en el escenario, ¿vale? Entonces eso hace que la escenografía es una escenografía muy inmersiva, a diferencia del año pasado, que era un escenario muy rectangular. Este año hay cambios en la forma del escenario, hasta ahí puedo contar. Outras entidades da contorna que colaboran cos Feroz son a Universidade de Vigo, con 85 estudantes participando, o Carlos Oroza, con alumnos traballando no evento, ou a Asociación de Perruquerías da provincia de Pontevedra, que se encargará dos looks dos nomeados.